Tiñamos un agasallo de agradecemento, primeiro a todos vos por asistir e en segundo lugar a Budiño e a Antón, desde a asociación Búrbida, organizadora do acto, o noso máis sincero agradecemento por tervos achegado hoxe a tan Galiza a rememorar o que aconteceu hai 40 anos. Temos un regaliño.